O rei emérito volve a Sanxenxo. Xoán Carlos I participou esta mañá na entrega de diplomas do proxecto Bautismos de Mar da Mancomunidade do Salnés. Os recoñecementos foron entregados a un grupo de participantes do Centro de Educación Especial Amenceras Pace de Vilagarcía. Que tal, saúdos? Coincidindo con ese acto no que participou o emérito, un grupo de traballadores do Servizo de Emerxencias de Sanxenxo organizou unha protesta denunciando as súas condicións laborais. Vémolo todo de contado, xusto despois dos titulares. O PP foi a única formación que asistiu ao pleno extraordinario que se celebrou hoxe na Deputación de Pontevedra. A sesión foi convocada polos populares para denunciar a corrupción do goberno central. Aproveitaron para criticar a PSOE e BNG por non asistir ao pleno. O BNG levou ao Parlamento unha proposición non de lei para a reconversión da planta de reciclaxe de Serbia en Lousame. A proposta non se llevou adiante ante a negativa do PP, que votou en contra da iniciativa que pretendía asegurar o futuro da planta e dos seus máis de 100 traballadores. Boiro incrementa este verán o corpo da Policía Local coa incorporación de 3 novos auxiliares. Durante 4 meses formarán parte do cadro de persoal para reforzar o servizo na época de máis actividade en a que se concentran numerosos eventos que requiren de dispositivos especiais de seguridade. Meis xa ten todo preparado para as festas de San Bieito 2025. O día grande será o 13 de xullo coa festa dos Callos. Ese mesmo día terá lugar tamén a ruta BTT. Este ano a gran novidade é que volve a Feira Labrega. Despois repasamos toda a programación. E Pontevedra recupera de xeito oficial a súa Bienal de Arte. A inauguración oficial será este sábado, pero xa esta noite poderase gozar da primeira intervención. Será man do artista francés Patrick Warrener, que iluminará a Igrexa da Peregrina. Comeza a Bienal de Arte en Pontevedra e tamén o triatlón, do que falaremos tamén ao longo deste informativo. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O rei emérito volve a Sanxenxo. Xoán Carlos I participou esta mañá na entrega de diplomas do proxecto Bautismos de Mar da Mancomunidade do Salnés. Os recoñecementos foron entregados a un grupo de participantes do Centro de Educación Especial Amenceras Pace de Vilagarcía. Os usuarios recibiron os diplomas das mans do monarca, que estivo en todo momento acompañado polo presidente comarcal e alcalde de Ribadumia, David Castro, e outros representantes do organismo. Con este acto pechase un programa que a Mancomunidade, xunto coa Escola de Vela do Real Club Náutico de Sanxenxo, puxou en marcha en abril de 2024. A través dela chegaron ao mundo da vela a máis de 470 participantes pertencentes aos 9 concellos que forman parte da Mancomunidade. Ao remate do acto, o presidente da entidade comarcal destacaba os resultados desta iniciativa, ao tempo que agradecía ao rei emérito ter participado na clausura. Primeiro hai que agradecer ao emérito, a don Juan Carlos, que sea tan cercano e que poida recibir precisamente a estes nenos, a estas persoas, pois con esa discapacidade, e que poidamos entregar ese diploma, non? Aquí de primeira man e aquí preto deles, non? Por iso que, de alguma maneira, temos que estar moi contentos dentro da Mancomunidade do Salnés por esa proximidade, por esa cercanía. La actividad consistió principalmente en un paseo en barco de vela. Llevamos 2 barcos adaptados y 2 más regulares, y aparte de eso la gente dice, vale, montasteis 1 hora en barco de vela, pero lo que no ven es todo el proceso hasta conseguir sentarlos en el barco, que fue bastante delicado, pero que al final, como pasa en parálisis cerebral, todo lleva más tiempo, pero las cosas salen bien igualmente. Coincidindo con este acto no que participou o rei emérito, protesta dos traballadores do Servizo de Emerxencias de Sanxenxo. Explican que quixeron aproveitar a presenza de Xoán Carlos I para darlle visibilidade ás súas reivindicacións. Lembran que dende hai meses veñen reclamando melloras nas súas condicións laborais. Entre outras cuestións, denuncian que nas gardas moitas veces non se cumpre o mínimo de 3 persoas. Indican tamén que se está a incumprir a lei de riscos laborais con traxes que non
non responden ás súas necesidades ou unhas instalacións en mal estado. Por exemplo, denuncian que non contan cun sistema de extracción de fume pros camións, ao tempo que lembran que ali xa houbo unha praga de ratas e outra de pulgas. Os traballadores lembran que xa teñen solicitado un encontro co alcalde de Sanxenxo para expoñer as súas demandas, unha xuntanza que polo de agora non se produciu. Pois en Sanxenxo seguimos porque o Concello exixe a Costas do Estado a sustitución urxente da pasarela de madeira de Baltar. Dende o goberno local denuncian o seu deterioro e recordan que se trata dunha estructura de 31 anos. Lamentan que, aínda que na Delegación de Costas de Pontevedra se completaba esta actuación, finalmente non se levou adiante pola intervención de Madrid. O Concello de Sanxenxo reclama a Costas do Estado que substitúa a pasarela de madeira do Paseo de Baltar. A estrutura ten xa 31 anos e atópase nun pésimo estado de conservación. Nós desde o Concello vimos facendo o mantenimiento, cambiando algunha tabla algunha vez e tal, pero é unha pasarela que ten máis de 30 anos, concretamente 31 anos, feitas por o Ministerio de Medio Ambiente naquele momento, por tanto por Costas do Estado, e está nun estado lamentable como vamos a poder comprobar despois. Por lo tanto, estamos aquí para exixirlle á Dirección Xeral de Costas do Estado que canto antes cambien esta pasarela. Martín lamentou que Madrid abortara a intención da Delegación de Costas de Pontevedra de levar adiante a actuación. O rexedor asegurou que había proxectos, recursos económicos e vontade para substituíla. O último que nos dixeron fai unha semana aproximadamente é que desde Madrid non queren cambiar ninguna pasarela nin invertir un euro en Sanxenxo. Eu como alcalde reclamolle daqui e exixolle á Dirección Xeral de Costas que teñen que facer en Sanxenxo o que lle corresponde. Posto que Sanxenxo é un dos municipios turísticos máis importantes do norte de España, nos estamos cumplindo con todo o que temos que cumplir para seguir sendo así e así o vamos a seguir facendo, pero que non pode ser é que Costas do Estado, que ten as competencias na costa e debe de facer este tipo de cousas, non faga nada. Dende o goberno local recordan que en moitas ocasións asumen tarefas que serían competencia de Costas para garantir a boa imaxe dos seus areais. Por exemplo, encargáronse da reparación dos danos nas praias de Canelas e Areas polos temporais ou do arranxo do muro de lavapanos. E atrévome a dicir máis, nos últimos 5 anos, creo recordar que invertimos máis de 400.000 euros en actuacións que hubo que facer por tema de temporais e outras cousas. Basta xa de non facerlle caso, de non invertir un euro nun municipio que creo que está poñendo a bandeira de Galicia de España no máximo que se pode facer dentro do municipio que somos nós, e non entendemos como non queren invertir un euro en Sanxenxo. O alcalde reivindicou ademais que Baltar é unha xoia pro Concello e destacou que se trata da única praia urbana da ría que conserva as súas dunas. Non houbo sorpresas e finalmente o Partido Popular foi a única formación que asistiu ao pleno extraordinario que se celebrou hoxe na Deputación de Pontevedra. A sesión foi convocada a petición do PP para, dixeron, denunciar a corrupción do goberno socialista do Estado e defender o Estado de Dereito. BNG e Partido Socialista xa anunciaran a súa decisión de non asistir, que foi criticada polos populares. O presidente provincial adiantou tamén que os deputados populares renunciarán a cobrar as indemnizacións que lles corresponden por asistir á convocatoria. Na súa intervención, o voceiro do PP, Jorge Cubela, asegurou que o obxectivo é a defensa do Estado democrático no momento que cualificou como unha das etapas máis escuras de deterioro institucional. O PP reclamou ademais a convocatoria de eleccións. Podían vir perfectamente a este pleno, pero quixeron adiantar o fin de semana. E quixeron adiantar a fin de semana porque tiñan unha magnífica ocasión para vir aquí ao pleno do Salón Provincial e dar as explicacións, dar os argumentos, trasladar todo o que viñeron manifestando estes días, e algo moi importante tamén é mentir o voto. E iso por renuncia. Iso se dá nunhas circunstancias onde estamos ante un PSOE que está á fuga. A fuga de non dar explicacións, a fuga de non condenar a corrupción, a fuga de non entregar e darlle a palabra aos españois que o que queren é ir ás eleccións. Despois de todo o asunto das prostitutas, leccións de feminismo, cero. Despois dos audios escandalosos, leccións de honestidade, cero. Despois das nulas explicacións de Sánchez, ao que o escándalo non lle quitou a fame,
leccións de transparencia, cero. E despois de plantar ao pleno, leccións de respeto á provincia de Pontevedra, ningunha. Este último punto vai tamén para o Bloque Nacionalista Galego, ao que non só non lle parece xustificada esta convocatoria extraordinaria, senón que se atreven a calificala de perversa. Perverso é que entreguen a confianza que os galegos lle deron nas urnas a cambio de nada. Perverso é que en toda a legislatura non conseguiran nada para Galicia, nin fixeran que Sánchez cumpra cos seus compromisos. E o BNG levou ao Parlamento unha proposición non de lei para a reconversión da planta de reciclaxe de Serbia en Lousame. A proposta non saiu adiante ante a negativa do PP, que votou en contra desta iniciativa que pretendía asegurar o futuro desta planta e dos seus máis de 100 traballadores. A deputada do BNG no Parlamento, Rosana Pérez, defendeu unha proposición non de lei instando a Xunta a implicarse na modernización e reconversión da planta de reciclaxe de Serbia. A iniciativa recollía tamén a proposta do Comité de Empresa para crear unha mesa de traballo con todas as partes implicadas que garanta o futuro da instalación e dos seus máis de 125 empregados. A toda agora, a planta prestaba servizo a unha poboación de máis de 85.000 habitantes dos 9 concellos da mancomunidade Serra do Barbanza. Sen embargo, na actualidade, a súa situación é insostible, co vertedoiro colmatado e as instalacións en precario debido á falla de mantemento. A mala xestión da propia mancomunidade e o abandono total por parte da Xunta de Galiza manteñen as instalacións de Serbia neste momento ao borde do colapso por falta de mantemento e de investimentos, pola colmatación do seu vertedoiro e polo tanto por ter que trasladar os rexeites a sobrado dende hai case 2 anos e pola importante débeda que a mancomunidade acumula a día de hoxe coa empresa concesionaria. Os nacionalistas solicitaban a implicación da Administración Autonómica para garantir a súa continuidade, diversificando o servizo a través da especialización no tratamento doutro tipo de residuos, proposta que tamén secundou a agrupación socialista. Creemos que é urxente e imprescindible que a Xunta dé un paso adiante e cree sen máis demora esa mesa de traballo que ten por finalidade pois, o que dicía, esa modernización ou reconversión da planta de Serbia no Concello de Lousame, porque non podemos contemplar como unha infraestructura estratégica esmorece. Falamos, ademais dunha, como dicía ao inicio da miña intervención, dunha instalación que é clave para o futuro industrial e ambiental da zona, cun impacto directo sobre o emprego, o desenvolvemento sostible e a calidade de vida da veciñanza. Sen embargo, a iniciativa non saiu adiante ante a oposición do PP, que votou en contra afirmando que Serbia non supón unha alternativa a Sogama, debido ás deficiencias do modelo que implican tamén un maior custo medioambiental. Nunca puderon vender o compost porque é de mala calidade. Que decir que é de mala calidade? Que vai mezclada con materiais que non poden utilizarse nin para regenerar montes, nin para regenerar campos, nin para nada. Que decir, non ten valor. A legislación non permite que se utilice para iso. Xa non é que non teña valor comercial, é que a legislación non permite que se poda utilizar para o que supostamente podía utilizarse o compost. É o mesmo problema que lle pasa a Nostián. Pero iso dalles igual, vostedes veñen cos seus datos e tal, co cual non é que estén cerca do 50%, non é verdade. O 30% que se está enviando de compost a vertedoiro directamente é un problema tamén medioambiental a que habrá que solucionar. Ou imos a seguir pechando os ollos e dicindo que todo é fantástico. Viámolo tamén en titulares. Boiro incrementa este verán o corpo da Policía Local coa incorporación de 3 novos auxiliares. Durante 4 meses formarán parte do cadro de persoal para reforzar o servizo na época de máis actividade en a que se concentran numerosos eventos que requiren de dispositivos especiais de seguridade. 3 novos auxiliares xa se incorporaron á Policía Local de Boiro, onde prestarán servizo durante os próximos 4 meses. O Concello busca así reforzar o cadro de persoal con máis axentes durante o período estival, cando a poboación aumenta considerablemente e teñen lugar actos lúdicos e festivos que precisan de maior seguridade. A duración do seu contrato vai ser de 4 meses e, bueno, é unha normalidade dentro do Concello este tipo de reforzos. Non acaban de terminar 4 auxiliares e agora empezan estos 3, non? A verdade é que é unha planificación que facemos todos os anos con 7 auxiliares e, bueno, este ano 4 empezaron na época do inverno e agora finalizan uns e entran 3, non? Estes 3 auxiliares veñense sumar os 6 axentes en prácticas que se incorporarán a finais deste mes, tras completar a súa formación na Axencia Galega de Seguridade Pública.
Tamén hai que recalcar que agora xa a finales deste mes, a partir do día 28, se incorporan tamén os axentes en prácticas que están neste momento na Academia de Seguridade na Estrada, na GAPS, e bueno, vai reforzar todo o verán porque van a vir en prácticas hasta finales de setembro, depois van a ir un par de semanas no mes de outubro e xa veñen xa como axentes con plaza en propiedade. O Goberno boirense segue así a dar pasos para conseguir o seu obxectivo de contar cunha plantilla de 21 axentes antes de que remate a legislatura. Iso que nos vai facer é reforzar pois a policía local, un traballo que vemos realizando desde o ano 2019 e seguimos para completar a plantilla que vai a formar 21 axentes, incluídos os mandos, non? Xa temos incorporado 2 novos mandos que están agora en prácticas á espera de ir á academia, son dous oficiales, 2 axentes que formaban parte da plantilla e que agora ascenderon a oficial. Agora estamos esperando o antes posible que poda incorporarse xa a academia e que xa tomen posesión como oficiales xa en activo. E agora marchamos ata a Pobra. Ali o Concello informa que en vindeiras datas darase por concluída a terceira fase do proxecto de reforma do Camiño Real na zona do Conchido. Segundo explican dende o Concello, o proxecto que se está a executar actualmente permitirá a instalación dunha rede separativa de recollida de augas pluviais e saneamento, mellorando os servizos para a veciñanza e resolvendo ademais unha problemática ambiental que se viña producindo na zona. A actuación, iniciada en decembro do ano pasado, sufriu un importante retraso na súa execución, xa que a empresa xudicataria só realizou unha parte das obras. Esta razón obrigou o goberno local a ter que recorrer a un contrato menor para poder concluíla, o que provocou un lixeiro incremento do investimento, que estivo próximo aos 100.000 euros. E a volta da publicidade falamos da Bienal de Pontevedra, do San Bieito de Meis ou da festa do Percebe de Aguiño. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Os peregrinos que percorran a variante espiritual do Camiño xa contan cun novo albergue á súa disposición. Trátase dunhas instalacións situadas en Ribadumia, na Rúa Mimosas, con capacidade para 40 persoas e totalmente adaptado para persoas con mobilidade reducida. De feito, aposta pola accesibilidade universal e está deseñado sen barreiras arquitectónicas. Ademais, o 50% das camas están instaladas a baixa altura. Destaca tamén que está equipado cun sistema de acceso mediante clave electrónica. Chámase Camiño Espiritual e onte acolleu a súa inauguración oficial. Para tamén aumentar o número de camas neste camiño que facía falta e un pouco sacar a cantidade de xente que vai polo central, pois eso, que unha parte divídase para aquí e que a mesma pois tamén darlle que a traslatio cada vez que colle moita máis afluencia de xente. Ten unha larga trayectoria e as administracións temos que apoiar este tipo de iniciativas privadas pois para crear ese movimento económico que para nós é moi importante, non? Como dicía antes Víctor, é un albergue que neste momento pois hai 40 persoas para 40 peregrinos, pero si está pensado para ampliar a 70 pois nun plazo breve de tempo. 13 marcas expoñen dende hoxe en Ribeira as últimas novidades do mundo do motor. A feira do automóvil híbrido eléctrico abriu as portas este mediodía na Praza de España con importantes novidades respecto ás anteriores edicións. Nesta sexta edición, a feira do automóvil híbrido e eléctrico de Ribeira consolidouse xa como un dos principais escaparates do mundo do motor, non só a nivel comarcal, senón en toda Galicia. 6 anos nos que Ribeira consolida unha mostra de vehículo híbrido e eléctrico co que estamos dinamizando a hostelería e tamén o comercio da nosa localidade. Sabemos que este tipo de eventos
congregan a moitísimas participantes, moitísimas persoas que se achegan ao noso concello para coñecer as últimas novidades que hai no respecto aos vehículos de última xeración e sobre todo aqueles que deixan unha pegada de carbono menor no noso territorio. Destaca este ano o aumento das firmas que se sumaron ao salón, un total de 13, con Tesla como principal novidade. Este ano temos unha cantidad de 13 firmas nas cuales estamos super orgullosos que anos tras ano nos están pedindo que podan incorporarse a este tipo de eventos. Sabemos que a plaza nos está quedando un pouquiño pequena, pero en ese sentido seguimos apostando por traballar e levar a cabo este tipo de ferias aquí que posicionamos a Ribeira a nivel autonómico sin ningún problema. Seguimos tamén dándolle as gracias a todos os concesionarios que participan, dándolle gracias tamén a Papelería Folder, a Jardinería Suncos, a Viacua e todas estas empresas que tamén colaboran con nós para poder levar a cabo, non? Os visitantes que se acheguen ata a feira durante toda a fin de semana poderán coñecer e mesmo probar os últimos modelos de vehículos que acaban de sair ao mercado. Permanecerá aberta todo domingo en horario ininterrompido de 11 da mañá a 8 da tarde. O coñecido deseñador Roberto Dorrego escolleu Ribadumia para a presentación da súa nova colección. No evento desveláronse os novos deseños que se inclúen dentro da súa firma DRN, unha proposta que supón un punto de inflexión iniciando unha nova etapa, pero sen renunciar á súa esencia. O desfile tivo lugar no espazo Vilanova Peña cunhas instalacións que, como Roberto Dorrego, levan no seu ADN a fusión dos novos estilos co clásico. Nun espazo tan singular como o de Vilanova Peña, en Ribadumia, o deseñador galego Roberto Dorrego quixo mostrar ao público a evolución do seu proxecto. Aquí presentou a nova colección da súa firma DRN, un punto de inflexión na súa carreira, coa que o creador inicia unha nova etapa sen renunciar á súa esencia. Estamos en un momento de evolución, nuestra palabra es evolución, porque estamos contrastando nuevos tejidos, nuevas formas en la sastrería sobre todo, y estamos intentando atraer a la gente joven de sacarla del chándal y meterla en un chándal un poco más sastrero, ¿no? Una parte de la colección. Despois hai unha parte de sastrería que la seguimos conservando. Ademais de propoñer unha colección pensada para un público máis amplo, DRN explora novos tecidos, pensando tamén nas necesidades da sociedade actual. Hemos hecho un traje que se puede transportar en una mochila para poder viajar con él, para poderlo llevar de una forma más cómoda y seguir la gente joven tan atada a una situación que ellos ven que parece que es antigua, pues modernizar y acercarnos a ellos. Como mestre de cerimonias deste evento actuou o pontevedrés Charlie Volta, un dos nomes propios da moda en España nestes momentos. Cree que este desfile demostra a capacidade de cambio e adaptación de DRN. Ese de Roberto Dorrego que quiere renacer y no deberíamos nunca perder de vista lo gallego en cuanto a lo masculino, porque en lo textil femenino sí que es verdad que también somos referente, pero en lo masculino hemos sido siempre una industria referente desde los 80. A proposta de DRN completouse ademais cunha mostra de lentes de Ted Walker, empresa de pollo de referencia internacional. Na mesma liña, unha colección pensada para homes que tampouco queren renunciar ao estilo a hora de elixir os seus lentes. Lo que buscamos es crear una colección de gafas específicamente masculina, donde el protagonista sea el hombre clásico, que busque formas que sean posible llevarlas durante tiempo, una producción de calidad buena. O evento caracterizouse pola súa originalidade e identidade, creando un clima próximo entre o público e a proposta, todo grazas a unha suma de factores que fixeron deste un desfile único. Toda esa fusión de Dorrego o de DRN, que es su marca, con TED, con Vilanova Peña, con Ribadumia, con el vino, es que de verdad, si perdemos eso, pues vamos a perder la identidad. O espazo escollido non foi casual, na mesma liña que DRN, Vilanova Peña é tamén sinónimo de fusión de tradición e modernidade, un referente no mundo do deseño dende hai máis de medio século. Nosotros llevamos desde el 69, tienda histórica de decoración para el hogar. Desde el 69 trabajando con la creatividad, trabajando con el diseño. Entonces, bueno, yo creo que es un buen maridaje, y ahora que estamos en una Copa del Albariño, para poner en valor todo lo que es el diseño de nuestra tierra, ¿no? Por aquí pasaron, grazas a este evento, rostros coñecidos de distintos ámbitos, dende a política ao mundo empresarial, pasando, como non podía ser de outro xeito, polo ámbito da moda. Yo no lo conocía, tengo que admitirlo, pero este sitio de Vilanova desde hace tantísimos años que se mantiene maravillosamente bien, mezclando tradición, mezclando modernidad en todo el mobiliario. El sitio no puede ser tan maravilloso, espectacular. Ribadumia conta precisamente con esta infraestructura a través de Vilanova Peña
e polo tanto para nós é algo que, bueno, pois que hai que agradecer dentro do Concello, non? E despois a verdade é que a pasarela, a moda, pois é algo que temos que precisamente bueno, pois estar moi agradecidos de que, bueno, se poida levar a cabo un evento deste tipo. O desfile rematou cun cóctel a cargo da empresa Imagina lo inimaginable, que serviu de colofón á posta de longo desta nova etapa da firma DRN. Pontevedra recupera de xeito oficial a súa Bienal de Arte. A inauguración oficial será este sábado, pero xa esta noite poderase gozar da primeira intervención. Será da man do artista francés Pratis Warner, que iluminará a Igrexa da Peregrina. Despois abriránse 4 meses de arte contemporáneo na cidade, con obras de máis de 60 artistas internacionais. Ponte de Santiago, Pazo de Cultura, Illa das Esculturas, chegar a Santa Clara, Fundación Rosón, o espacio da cidade, unha plaza como a Plaza da Verdura, onde hai unha intervención, e chegamos á Plaza Central de Pontevedra, que é a Plaza da Alameda, onde hai unha intervención de Hans Hacke, as ruínas de Santo Domingo, ca intervención de unha barricada que reproduce a barricada dos kurdos frente aos turcos nas ruínas de Santo Domingo. Son algúns dos puntos de Pontevedra que actuarán como sedes da Bienal Internacional de Arte, que arrancará ás 11:30 desta noite. A cidade está lista para deixarse abrazar polas obras e polo seu relato. Nun proxecto vivo que usa a arte contemporánea para axudarnos a entender os problemas do presente e tamén para imaginar futuros mellores. Esta Bienal é un espazo para pensar o presente cos ollos abertos, para falar dos problemas que afectan a moita xente, pero tamén para buscar a través da arte maneiras de imaginar un mundo máis xusto. O iluminado da fachada da Igrexa da Peregrina será a primeira parada. Despois comezará un programa que se prolongará ata finais de setembro para reflexionar sobre o tema desta Bienal: volver a ser humanos ante a dor dos demais. 60 artistas, casi 400 obras, artistas internacionales, más de 30 de ellos han participado en la Bienal de Venecia, algunos han ganado la Bienal de Venecia, muchos de los que no han estado en la Bienal de Venecia estoy seguro que van a estar. Es decir, hemos hecho una Bienal de primer orden artístico a nivel internacional, una Bienal muy, muy potente. Y artistas que nos ven desde su particular mirada, todos los artistas tienen una mirada particular, el drama de la guerra. Eva Kochakova e a súa peza Máquina para restaurar a empatía, unha reinterpretación dos desastres da Guerra de Goya da man de Manuel Casimiro, o traballo de fotoxornalistas de guerra como Robert Capa, Gervasio Sánchez ou Gabriel Tizón, ou a intervención Flor de 6 pétalos de Almudena Fernández, representan o regreso da Bienal a Pontevedra despois de 15 anos de silencio. De nada serviría el ingente esfuerzo que hemos hecho todos y que hemos realizado todos para recuperar una Bienal de primer orden en Pontevedra si no nos comprometemos entre todos a recuperarla y mantenerla. Es tan importante esta Bienal como mantener las próximas en los próximos años. Y en resumo, longa vida á Bienal. Unha edición máis, o Festival Internacional de Arpa Vila de Noia, que se celebrará na localidade entre o 30 de xullo e o 2 de agosto, volve confirmar o seu compromiso co talento máis novo do país, coa cuarta edición do encontro do alumnado das escolas de arpa de Galicia. Será o día 31 de xullo e reunirá 21 estudantes de todo o ámbito nacional que actuarán tanto de forma individual como conxunta. Durante o festival, que se prolongará durante 5 xornadas, actuarán tamén arpistas de primeiro nivel chegados dende diferentes países, como é o caso de Ana Crismán, Alba Barreiro, Fernando Raña ou Bluen Lefriec, entre outros. O festival, organizado por Nalgures Producións e dirixido pola Asociación Noia Art Fest, conta co apoio do Concello de Noia e da Xunta a través da Axencia do Turismo de Galicia no marco da iniciativa Concertos do Xacobeo e de Acción Cultural Española, ademais da colaboración da Deputación da Coruña. Mei xa ten todo preparado para as festas do San Bieito 2025. O día grande será o 13 de xullo coa Festa dos Callos. Ese mesmo día terá lugar a Ruta BTT. Precisamente con deporte vai arrancar a programación xa este vindeiro 28 de xuño. Será co torneo interparroquial de fútbol. Este ano a gran novidade é que volve a Feira Labrega. A proposta complétase con distintas actividades infantís e música, da man de charangas e orquestras, entre as que salientan a New York, Fania Blanco Show ou Capitol.
Do 28 de xuño ao 13 de xullo, Meis está de festa. O municipio acolle os festexos do San Bieito cunha programación que busca ser un reclamo para veciños e visitantes e para todos os públicos. Unhas festas encamiñadas para todos os públicos, que haxa actividades infantís, que neste caso hai 3, hai os hinchables e 2 actuacións, orquestras e verbenas, que é o que nos demandan os veciños, que lles gusta que haxa verbenas, que as festas vayan amenizadas con verbenas, e actividades culturales e deportivas. Unha das grandes novidades este ano é que volve a Feira Labrega o 6 de xullo, unha proposta coa que colabora o Concello que quedara en stand-by logo da pandemia. Vai a ser un pouquiño parecido ao que había tamén, eso vai haber mostras de artesanía, de oficios, vamos a tirar máis de xente de aquí de Meis, de asociacións, temos, algún artesán tamén por aquí, como é o caso de Raboredo ou Doro, que é un dos que participa tamén, que é carpinteiro. O día grande, domingo 13 de xullo, como sempre, terá como prato principal os callos, 33ª edición xa dunha cita que é para moitos o gran reclamo da programación. A partir das 11:30, comeza a festa dos callos en sí, xa se empezarán a servir as primeiras racións, como ven sendo habitual, e o precio por persoa son 12 euros, e o sequiarase cunha cunca e unha cazola de barro, tamén como ven sendo habitual, e quen queira tamén a 10 euros pode levarse os callos para degustar na súa casa, e tamén xa dende hoxe se saen xa se poden reservar as mesas, que son para 14 comensais. Ese mesmo día a mañá terá lugar a 10ª ruta BTT Festa dos Callos, liderada polo Club Ciclista Armenteira. Este ano vai ser unha proba federada. Como novidade este ano temos a ruta de gravel, que vai ser de 54 km, e o desnivel rondará os 1500 tamén. E vai ser nas inmediacións do Concello, maioritariamente iremos ao Castrove. O deporte precisamente vai abrir a programación este 28 de xuño. O xa tradicional torneo interparroquial do Concello de Meis de fútbol, que é a 5ª edición, e que se vai a levar a cabo durante toda a xornada do día 28 de xuño no campo de fútbol municipal de Meis, José Betanzos Pepe. Como sempre sabedes que este torneo, que atrae a moita xente, que a verdade que é un día festivo de xuntanza, de veciñanza, de amizade. E a todo isto hai que engadir distintas propostas infantís e animación musical con charangas e orquestras do máis variado. Por Meis van pasar la banda de Ayer, New York, América SL, Fania Blanco Show e a Capitol, que pecha o programa. Máis propostas no Salnés porque volven os xoves abertos de Zona Aberta de Vilagarcía. O colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade impulsa a segunda edición desta proposta que encherá de música os distintos barrios vilagarciáns. Vai arrancar o día 26 deste mes no Piñeiriño. A proposta tamén pasará por Méndez Núñez, Arcebispo Xelmírez, Praza da Liberdade de Carril, a Baldosa e o Castro. Un ciclo musical co que Zona Aberta busca dinamizar a actividade socioeconómica de Vilagarcía. A proposta, ademais, organizará cada día un sorteo en cada xoves de concerto. Entre todos os tickets de compra vanse sortear 2 abonos pro Atlantic Fest ou revenidas, poñendo en total 12 en xogo. Son unha ruta de 6 concertos, como vedes xa no cartel. Empezaremos nas pistas Méndez Núñez, Arcebispo Xelmírez, Plaza Libertad Carril, a Baldosa e o Castro. Cada un participará un grupo, un artista local, e neste caso, este ano, facemos un cambio. En lugar de sortear vales compra, vamos a colaborar cos festivais que se celebran aquí este verano, Atlantic Fest e Revenidas, e co sorteo en cada vez que se faga unha actuación se sortearán 2 vales para un dos festivais. Soy de Introcover y nos toca abrir en las pistas. Esperamos que la gente disfrute tanto el día que tocamos nosotros como el resto de los días que van a tocar otros compañeros, y que la gente lo pase bien, que compre mucho en las tiendas de Zona Aberta, que de eso se trata también. Y nada, que la gente participe, que salga a la calle a escuchar música en directo y con el apoyo de Zona Aberta y del Concello también. Esta mañá presentábase en Ribeira a 26ª edición da Festa do Percebe de Aguiño. A cita declarada Festa de Interese Turístico Galego vai ter lugar o domingo 27 de xullo. Aguiño volverá a render homenaxe ao seu percebe. Será o vindeiro domingo 27 de xullo.
Esta mañá, representantes da confraría, acompañados de membros do executivo local, daban a coñecer algún dos pormenores desta festa, declarada de interese turístico galego, e que este ano cumpre xa a súa 26 edición. Aínda sen definir parte do programa, a festa seguirá unha estrutura semellante á de anos anteriores. Prevese repartir unha tonelada de percebe a prezos populares para que o produto chegue a todos os padais. Nos queremos que o noso percebe se consuma, queremos que cada vez veña máis xente, que o probe, que o cate, que sepa que é dos millores. E ao mesmo tempo pois que teña, que é moi importante tamén, que teña unha facilidade económica de poder coller unha ou dúas racións. Entonces vamos a intentar manter o mesmo precio e a mesma cantidade neste caso. A necesidade de ter un produto de calidade ese día foi un dos motivos tamén da escolla do domingo 27 de xullo, xa que coincide coa Semana de Mareas Vivas. A festa do percebe, como dixeron os meus compañeiros, vais a celebrar o 27 de julio, principalmente polas mareas, para coller mareas e intentar traer esa tonelada que necesitamos para poder os comensales degustaren o percebe. O Concello volve a colaborar un ano máis co Pósito na organización da festa. Desde a área que eu presido como concelleiro do Mar, fais un importe económico a cofradía de 15.000 euros para a axuda para que se poda comprar ese percebe de calidad, para que todos os veciños e veciñas que se acerquen e turistas podan probar ese percebe de Galicia. Este año un año tamén especial para a cofradía, celebrando el centenario, con lo cual yo creo que hai que darle tamén un impulso e es un día tamén especial. Ademais é unha festa galqueira que asistiu, sabe que as colas que se producen para poder adquirir unha ración son enormes polo nivel do produto. O percebe de Aguiño é un percebe dunha calidad altísima, como ben se acaba de dicir, é o motor económico para a parroquia, tamén é polo que ten ao redor. En próximas datas está previsto tamén dar a coñecer o nome das persoas homenaxeadas este ano co título de Percebeiro de Honra. Boiro volverá a camiñar unido contra o cancro. Este domingo terá lugar unha nova edición da Andaina Solidaria que organiza a Xunta Local da Asociación no municipio. Constará dun percorrido de uns 5 km polo paseo do río Breiro, a praia de Barraña e o estuario do río Coroño. Os boirenses volverán facer gala da súa solidariedade este domingo nunha nova edición da Andaina Boiro en marcha contra o cancro. Os participantes sairán ás 11 da mañá dende a Praza de Galicia para realizar un percorrido de 5 km polo litoral do municipio. Que vai ter un percorrido moi sinxelo, vai salir daqui da Plaza de Galicia, vai ir polo paseo do río Breiro, polo paseo marítimo de Barraña e o estuario do río Coroño para volver de novo a esta Plaza de Galicia. A saída vai ser ás 11 da mañán. E como dicía a presidenta, pues animar a todos que se inscriban. O precio vai ser de 8 euros para as persoas adultas e 5 para os menores de 12 anos. Os interesados en participar aínda están a tempo de inscribirse tanto nas mesas informativas que a asociación instalará mañá na Rúa Peonil, así como na farmacia na Torrente, Galería Sargadelos, Modas Nati ou o propio día da Andaina antes da saída. Xa sabedes que tamén está na farmacia na Torrente, en Sargadelos, en Modas Nati, e nos vamos a estar toda a mañán na calle para finalizar as inscripcións. De momento non, vai bastante lentiña, por eso vos pido que por favor os veñades a apuntar para a ver se do ano pasado non vamos a chegar, pero unha pouquiña máis de xente faríanos falta. Vale, eu invítovos a que veñades, vamos a ter aquí na Plaza do Ayuntamiento un DJ que nos vai a animar un montón con esas cancións tan bonitas que hai para o cáncer, que a min encantanme, e vamos a dar unha bolsiña con agua e fruta. Facemos o recorrido, non é moi grande porque se fai pensando en enfermos, en nenos, entonces faise pensando máis ben en xente enferma que o quere facer. Invitarvos a que mañán aí a peatonal se encha de xente e fagamos moitas inscripcións. Polo momento xa hai máis de 400 anotados, aínda que dende a asociación confían nas inscripcións última hora para superar o número de participantes da pasada edición con máis de 750. E Boiro dará cabida un verán máis o Depor Campus. A actividade que chega este ano a súa 8ª edición vai dirixida a nenos de entre 6 e 14 anos que queiran mellorar as súas habilidades futbolísticas a través do xogo. Realizarase do 14 ao 18 de xullo en horario de mañá no campo de fútbol de Valiño. As inscripcións xa están abertas, podéndose realizar ata o día 7 de xullo.
As instalacións do campo municipal de Valiño acollerán un verán máis unha nova edición do Deporcampus. Será do 14 ao 18 de xullo. A actividade, que está dirixida a rapaces e rapazas de 6 a 14 anos, vaise desenvolver en horario de mañá, de 10 a 2. Y animamos, pues lo dicho, a los niños de la zona, a los niños del Barbanza, a poder disfrutar con nosotros de una actividad distinta, con nuestra metodología, con nuestros entrenadores, para poder seguir formando a todos esos niños y niñas que quieran dar un pasito más en su formación futbolística y también, por supuesto, pasarlo bien, que es también el objetivo de este tipo de actividades y que se lleven un trocito de lo que es el deportivo. A actividade será posible realizala grazas á colaboración estreita que dende hai anos manteñen a Escola de Fútbol Municipal e o Club Herculino. Como ya todo el mundo sabe, la Escuela de Fútbol Municipal Concello de Boiro tiene un convenio de colaboración con el Real Club Deportivo La Coruña desde que se formó este club, desde que unificamos todo el fútbol base de Boiro en la escuela. Y nada, estamos pues muy contentos de que un año más representantes del Deportivo hayan confiado en Boiro para la realización de este Deporcampus. Estábamos hablando ahora mismo que creo que estamos ya en la 8ª edición porque ni siquiera en el COVID dejó de hacerse. Entonces, bueno, es algo que a nosotros nos enorgullece, que piensen en nosotros. Dende o Concello que colabora coa actividade destacaron a importancia deste tipo de iniciativas e o feito de poder seguir formando parte das sedes do Deporcampus. Un ano máis vamos a disfrutar dunha semana de fútbol para os máis cativos, para que pues, aprendan pues, técnicas, bueno, aqueles secretiños que ten o fútbol, que nada é mellor que os adestradores do Real Club Deportivo da Coruña lle poden enseñar aos nosos nenos, non? Pues estaremos ali nas instalacións de Valiño, animamos a todos os nenos que queiran ir a pasar unha semana de fútbol e de deporte e a pasalo ben nas instalacións de Valiño, repito, que estamos realizando estos días unhas obras para que este o campo pois, nas mellores condicións posible, para poder disfrutar un ano máis deste campus en Depor. As inscricións están abertas ata o día 7 de xullo e poden formalizarse na páxina web www.deporcampusrcdeportivo.es. E cunha cerimonia por todo alto, Pontevedra presentouse hoxe ante o mundo como a sede mundial do multiesport de triatlón, unha cita que a nivel deportivo comezará este sábado. Será coas probas de duatlón. Hoxe o Concello recibiu os membros da selección española que competirán nas diferentes categorías, entre eles 3 galegos: olímpico Antonio Serrat, Jarno Pousada e Sara Reimondo, todos membros do Club Cidade de Lugo. Sabemos que va a venir mucha gente a dejarse la piel por nosotros, un poco modo hooligan. Entonces, bueno, yo creo que va a ser para los tres una carrera muy especial. Para Jarno tiene la oportunidad de conseguir 2 medallas en élite y en sub-23. Y yo creo que, bueno, por mi parte, yo creo que llega a un buen estado de forma, pero sabiendo que es una disciplina diferente a la que estoy acostumbrada, que es el dualón, que hay gente más especialista. Entonces, bueno, lo primero de todo, con mucho respeto a la carrera, y a partir de ahí, bueno, pues después de los primeros minutos, bueno, pues sabré cuál pueden ser mis opciones y mis bazas, ¿no? para intentar hacerlo lo mejor posible. Mañana van a estar casi todos nuestros compañeros de entrenamiento que van a venir desde Lugo a animarnos, y algunos que compiten la semana que viene. Y eso va a ser, yo creo, durante todo el circuito, escuchando a gente animarnos, gritar nuestros nombres, y eso siempre te hace competir mejor. Y ya no solo gente del club, sino gente de toda Galicia que nos conocemos, que llevamos desde pequeños compitiendo juntos, y van a estar todos animándonos, y por eso va a ser una carrera muy especial, aún encima un mundial. Bueno, yo creo que la clave, este año han hecho una distancia un poco diferente, es un poco más largo que el Campeonato de España, son 10 kilómetros más de bici, y luego al final una carrera de 5 kilómetros, entonces habrá que saber dosificar y medir fuerzas para llegar a tope a los últimos 5 kilómetros y ahí ya darlo todo, y yo creo que la carrera se va a decidir al final. Pois así co triatlón en Pontevedra rematamos por hoxe as novas. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasemos un fin de semana.